Que tal, señoras e señores? Son as 6:31 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Xa somos, mira, Benres Santo estamos aquí en directo e xa somos máis de 9.300, creo que xa 9.400 case no Instagram. Así que, @Voltas co Prato, aí temos penduradas case todas as receitas que ainda me dixeron onte. Cañotas, hai que subir as receitas, eu. Xa pero non temos 20 brazos. Nós imos subindo pouquiño a pouco, vale? Cando podemos. Leva o seu tempo, sí, é complicado, pero irán aparecendo pouquiño a pouco, e se non podedes ir a galega.gal, ali están todas as receitas e todos os programas. Receitas que poñedes vós, pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Merche Rodal, un aplauso para eles. Ai, como estás? Ben, e ti? Eu estaba ben hai un cacho. Sí, no sofá. Claro, estaba ben no sofá hai un cacho. Pero agora estou mellor porque estou contigo, Xulio. Moi ben, así me gusta. Eu tamén estou moi contento de estar aquí contigo. Que me dan as costas, só. Estou maior. Sí. Estou maior e estou como... Foi limpar o monte. No, estou como Begoña, Damos Cadrí. Sí. Pero bueno, grazas a Deus, ademais, hoxe que é Benres Santo, mellor dito que nunca, grazas a Deus, hoxe temos connosco a deusa das tortas. Sí, que muller, Está de la venda, verdad? Impresionante a nosa queridísima deusa das tortas, nosa Merche Rodal, que está con nós. Como estás, Merche? Moi ben. Sí? Moi ben, sí. Dios, notase que é unha data especial para ti a Semana Santa como deusa, que é que reloces, sabes? Claro. Reloces, sí. Máis con 12, reloj con 12. É verdad ou non? Sí. Bueno, señoras e señores, a ver que nos trae hoxe Marcial de Pontedeume. Boas tardes, eu son Marcial, veño da parroquia de Nogueirosa, do Concello de Pontedeume. Estamos en Semana Santa e veño probar as torradas. Me gustan con azúcar e mel e un pouquiño requeixo. Eu non as fago na casa, pero se me dades unha receta, aventurereime a facelas, porque é unha cousa que se me pode dar ben. Saludo á parroquia de Nogueirosa, e un bico para todos e na máis, para todos os que me conozcan, vamos. É un aplauso para ti, Marcial. Aplauso para ti. Grande xente de Pontedeume, ademais moita xente que vai con Marcial, como estades vendo aí, moito público novo, que sempre nos gusta moito neste programa, e Marcial pedía torradas de Semana Santa, torradas entendo que 12 ou non. Que vas facer, querido Xulio Mato? Pois unha torrada 12. Ti 12. Porque a torrada en Semana Santa, se non é 12, non é torrada. Por qué? Porque é unha tostada. Que acabas de dicir? A torrada é 12 sempre. No. En Semana Santa, sí. No. Como non? Torrada é tostada en galego. No, pero estas torradas de Semana Santa son 12. E logo non podes tomar unha torrada, botarlle sal e xa está, é aceite. Sí, bueno, fai no. Por que non? Que faga. Vale, de que vas facer, veña? De que vas facer? Pois eu vou facer de un pan de torrada Sí? e vou facer despois unha especie de mousse con chocolate branco e requeixo. Ese é o pan que tiñas onte aquí no programa, non? Home, porque as torradas fanse con pan de onte. Vale. Sí. Vale. Que pasa, enche do tempo onte a facelo? Onte sobrou-me tempo. E a nosa queridísima Merche Rodal. Eu vou facer tamén torradas doces, pero con pan de chapata, e despois vou empregar requeixo e mel para facer unha mousse. Atención, ese é un pouco unha homenaxe á festa do requeixo das neves, porque tivemos hoxe aí a nosa Begoña dando o pregón. Sí? Estou dando o pregón, Pregón. O pregón. E facendo show cooking tamén. Sei que dá moi ben, ademais facendo show cooking. Bueno, señoras e señores, facemos torradas doces de Semana Santa. No Voltas co Prato marchamos con Xulio Mato. Veña. Pois veña. A ver, Non sabía que viñas conmigo. a min dixéreme con Xulio. Bueno, pois veña, pois benvido. Mira, primeiro de todo, vamos a facer como se estiveras con Merche. Vamos a infusionar. Vale, atención. aromatizar. Sí, estás che poñendo cara así de Merche. Sí, mira, voulle botar toda a nata que teño aquí. Ajá. Esta fago un pouco a ollo, Un pouco de nata e un pouquiño de leite, vale? Bastante tradicional de facelo a ollo, non? A ollo. Bastante de Galicia. Torrada de Semana Santa. 12 e feita a ollo. Perfecto. Vale? É como Mira, nos un pouco gusta. de nata e un pouco de leite. Moi ben. E aquí vamos botar unha ramiña de canela, Canela en rama. canela en rama, e Ben. vamos, e aquí tiña un coitelo que xa vou. Tiñes un coitelo, pero xa non Tiña un tens. coitelo que xa non teño. Merche, Queres non un sabrás bo? algo deso, non? Deixoche. Déixame un coitelo para este home. Este vale. No, ese non, era un cuchillo, un coitelo pequeniño, pero bueno. Este non lle uso vale. Este vale, chico. Mira. E pon a ese era o meu coitelo, Merche. Sí. Queres, toma. No, xa está, era para coitar. ya está. Mira, unha tona de laranxa,
A ver, e a... infusionas vale. a nata Dámoslle- coa canela e máis coa Vamos a laranxa. contar eso. Moi ben. O resto do leite que temos aquí un ovo e 2 xemas, Vale, vale? a xente aí debaixo estaba vendo as cantidades, vale? As cantidades son a Porque, ollo. claro, el fai no ollo, pero se alguén non se fía do ollo de Xulio, pode ser, tedes as cantidades aí debaixo e se non van a estar tamén nas redes sociais, Mira, Veña, ovo, un ovo e 2 xemas. un ovo e dúas xemas. Vale, mira, aquí vamos a botar tamén. Vale. Está quecendo eso ou non? Sí, eu creo que sí. Empeza Sí, a sí, quecer, sí, botámoslle o azúcar tamén para que se nos Canto disolva é de aí. azúcar? A ollo tamén? A ollo tamén. A ollo, vale. Se nos gusta máis 12, máis 12, se non Vale. menos 12, vale? Aí están as cantidades, non Aí é están ollo, as, pero... aí están as cantidades recomendadas. Eu fago ollo. Vale, vale. E sempre quedan ricas. Vale, vale. Unha vez quedan máis 12, outra vez menos. Claro. Pero Vale, vale. sempre 12. Perfecto. Vale, bueno, mira, entón ahora bromas aparte. Ovo e 2 xemas, mesturamos co resto do leite. Por que mesturamos co resto do leite? Para que cando botemos esa quente non nos callen Non os nos ovos. callo ovo, moi ben. Xe, eso xa o fun aprendendo con vos. Moi ben, son 500 programas para eso, Bueno, 500, Casi, ainda non casi, chegamos. casi. Ainda non chegamos. Bueno, todo isto que a ver se vai collendo algo de calor. A ver si che cambiaron e che puxeron o vitro de Begoña. No, as vitros sempre funcionan, hai que pasar unha valletiña. Hai que limpar. Bueno, Ai, mira, Begoña. ves, xa está quente, xa está disolto. Unha que vai tornando color, ves, a cor. Ah, sí, que se pon xa como está, un pouco amarelo, non? Porque xa está disolto o azucre, vale? Sí, sí, sí. Entón, con isto que vamos facer é botalo ca laranxa con todo aquí, Moi ben. Poquinho a pouco, para que non calle. Para que non calle. Vale. Pois vou te deixar aí pouquiño a pouco porque quero ver tamén como infusiona a nosa deusa, porque ti Moi ben. infusionas... Daquela maneira. Sí, No, eres un non é o pouco... mismo. Bah, sabes? Normal. Ela sabe do que fala. Pois ala. Ala, Marcha. circula. Vamos comerche, veña, vamos. La leche, la leche, la leche, la leche. A ver, Rodal, El pan, que? la leche, la leche, la leche. Como la infusiona leche, a la leche, No deusa leite. dos postres, dos doces, das tortas, das sobremesas? la leche, la leche. Limón. Pero isto é leite, non? Sí, eso é un litro de leite enteiro. Oh, leite. Canto mellor, ao final as torradas son leite e pan. Vale. Canto mellor sexa o leite, mellor sexa pan. Vale, Pois mellor serán o leite torradas. entendemos que é 100% galego, Home, que Entendemos. si é fresco, mellor E o todavía. pan tamén entendo que é 100% chapata galega. Entón, Leva despois laranxa, metemos limón. laranxa, limón, Canela, laranxa, se son limón, pequeniñas dúas, canela, e vainilla aberta. laranxa, limón, canela e vainilla aberta. Vale, aberta que Estou vai repetindo moito porque ao millor trae premio. Ao millor trae premio. Laranxa, Boteille o leite, limón, boteille canela. laranxa, limón, canela e vainilla. Vale, de momento non soltamos a pregunta, pero ao mellor trae premio. Botoulle todo o que tiña na casa. Se houbera un pouco de coiro do porco tamén para infusionar. Mira, infusionar porque é de infusión. É como facer unha infusión. Queres que ferva, pero que non a borbotons. Vale. Que ferva suaviño. Entón, 10 minutiños para no- que colle o sabor, vale? E no aceite, No aceite o mesmo. acabas de botar tamén limón. E laranxa voulle botar un E poquinho laranxa tamén. tamén? Sí, para que o aceite tamén quelle un poquinho de sabor. Vale, pero entendo que o aceite non tes a lume moi bravo, non? No, moi ves, mira, alto. mira, está claro, subiño. para que vaya soltando aí un pouquiño, non? Bueno, a xente da casa que nos chame 664 483 419 é o teléfono da Voltas co prato o que podedes chamar para comentar o que queirades, o que vos dé a gana, se vos gusta como infusiona a nosa deusa das tortas, se vos parecen as cantidades de Xulio xustas ou inxustas, e imos repartir cartiños, 50 euros dunha vez, Merchi. 50 euros doutra. Moi ben, na televisión dos 12 de Semana Santa. A ver, Pan de chapata, emprego eu. ten que e ser no- tamén receso. Sí, é receso, Vale, vale, vale. Para que enchoupe máis, para que colla máis o líquido. O sea que Canto máis seco, eu, máis claro, eu enchoupa. sempre escoitei que se utiliza pan receso, pero é por eso. Porque é unha enchoupa máis. receita de aproveitamento e porque o pan reseso Vale, vale. enchoupa moito máis. Vale. Faltanlle os 100, está medido isto, son está- 100, un litro de leite, Sí. 100 gramos de azúcar. Ajá. Ti sí que sabes as cantidades, non? Moi ben, moi ben. Xuli di ollo, pero é porque non se veía as cantidades, Non Porque pensedes fixen a ollo, que... verdad? Te fixen a ollo. Que va, que va. Estaban aí as cantidades. Bueno, Mira, cañotas. non te enfades, Pero non te taco. enfades, Xuli Marte, non te enfades. Ti ao teu a ver que tal che saen as túas. Xa verás. Porque de momento tens que intentar gañar e non sei se vas gañar. Xa verás. Tens que intentalo, Xa tens que veremos. intentalo. Batemos ovos, cantos Sí, estos son ovos? para despois. Estou batendo 3 ovos porque despois de enchoupar o leite, que o pan enchoupe el leite, sí. despois rebozamos con ovo para antes de fritir. Moi ben. E nada máis, que queres? Queres contarme algo máis ou... Quero contarche que as torradas van a quedar riquísimas, Ajá. Bueno, que lle vou a poñer requeixo. eso é que non ten nada máis que Vale, contar. non ten nada máis que contar. Pois imos chamar ao noso convidado de hoxe que pase o noso querido Marcial de Pontedemo. Un aplauso para el. Mima, no
Normalmente son eu o alto, Normalmente. Pero es normalmente, en plan, neste programa normalmente son eu o alto xunto con Xulio, pero hoxe tocoume... Bueno, non eu sei. tampouco. É que quero, non vai ser sempre igual. Tens razón, non iba a ser toda a vida así. Digo eu. Non iba a ser toda a vida. Bueno, como estás? Eu ben, non? Ben? Gustanche as torradas doces, entón? Me gusta, non? Sí. Sí, home. Normalmente cómelas agora por Semana Santa Como, ou... se as fan como, así non, pois... Se as fan. Claro. Se as tar que facer ti xa. Si, non, faguas, faguas, Sí. sin problema E salche ningún. ben? Sí, Bueno. a min gusta. Oye, veixo todo o mundo ca mesma camiseta. Sí. Quen é esa xente que hai por aí? Somos unha asociación que facemos un evento, bueno, eventos ali na parroquia de Nogueirosa, de xente de aquí da Colá. Vamos para facelo Castelo Folk. Castelo Folk, Sí. O primeiro fin de semana de xuño, 1 de Sí, xuño, sí. Castelo Folk, anotade, Que vayan anotando. Que vai porque- anotando a xente e que vai a xente ao Castelo Folk. Vai. Vai. Sí, pero colle máis, colle máis. Digo, que vai a xente e dir, vai. Vai, claro. Vai, está... Non queres que vaya máis ou sí? Sí, máis, Vale, colle pues, máis. que vaya todo o mundo, No, que senón que enfadase Marcial. Entendía todo ao revés. Vale. Vamos ver o que fai don Xulio Mato. Veña, arrímate A ver. de Hola, diante. Marcial. Que tal, Xulio? Contalle aí, veña. Bueno, pues mira, eu teño aquí un pan de torrada que xa cortei, ves? Cortei Sí. e quitei a tona, vale? Para que quede así cuadradiño, porque despois necesito que teña unha forma un pouco regular para podelo dorar Muy con ben, todos sí, os lados igual, vale? E aquí teño a miña infusión, que xa vou botar, que é leite, ovos, canela e laranxa. ti sabrás. E laranxa. Xa non te acordas. No, me é que acordaba. Si non se acorda É das que é cantidades. tanta presión que me mete, Vai, que se me mete acorda, non cañotas. se acorda das cantidades. Mira, mollámoslo así, isto tería que ir un par de horas á neveira, vale? Ajá. E vámoslo movendo. Terei que poquinho a dar pouco. volta, claro. Vale, hai que ir dando volta. E mentres aquí teño 200 gramos de Mililitros nata, ou gramos. ou gramos, é o mismo. Vale. Vale. E E 200 de chocolate branco, vale? E vamos a derreter este pan a mousse que vamos a facer de chocolate branco e requeixo. Ajá. Gusta o requeixo? Gustón, a mí gustame todo. Gustache Todo todo, o que bueno. sea dulce. Bueno, Ves. pues logo vamos a entonces isto vámoslo mesturar, vámoslo deixar que arrefríe Sí. e vámoslo montar xunto co requeixo. Ajá. Vale? Moi ben. Bueno, parece Bueno. interesante a receita de Xulio, Sí, si no, lle sí, sabe, sí, si lle sabe. sí que si sabe, sale coño. ben, Vale, pode sabe que ben. sí, pode que non. Gústame Marcial. Marcial gústame. A mí gustaba máis antes. Gústame porque é crítico, sí, Sí, home, sí. gusta. Sí, home, sí, Vale. a ver se che No, gusta. no, Eu que espero eu- que che guste, eh? Sí, home. Imos ver a Merchi, vente comigo. Vamos. Marcial, a ver. Hola, Marcial. A ver, Merchi. Arrímate aquí, lo. Mira, teño un litro de leite e ves en 6 rebandas de pan, Ajá. púsenlle un litro de leite. Sí. Ah, Parece que é moitísimo leite, mira, Pa cantos? Pa 6? para 6. Moitísimo leite, Pareceme mira, bom, de verdad. 2 horas despois, mira como vale, tiven esto, incluso vale, que aquí cambiar o temos, recipiente. aquí temos maxia. Sí. Aquí temos maxia. Sí. Pero a O maxia sea, posta isto aí. é o antes e isto é o despois, non? Isto é despois de 2 horas. Vale, E vale. se deixáramos toda a noite, ese pouquiño de leite que queda por aí, Chúpano. todavía o chuparía. Oh. Mira como cambiaron de tamaño que incluso tiven que cambiar o molde. Sí, sí, é máis grande, é certo, é certo. De aí ven a importancia que dicías ti antes de que ten que ser pan resaso para que enchoupe Sí, máis. xou como montón, mira, unha rebanda, mira no que queda. Choule, verdad? No, sí, Leva sí. laranxa, Vai. limón e ademais o estar no aceite. Claro, tamén. Eu se a fago, tamén a fago con pan reseso. Canto máis duro, mellor. Canto máis duro, mellor. Bueno, pois vamos preguntar a Marcial, xa que está aquí connosco, cal das dúas receitas crees ti que che pode gustar máis? De momento desta, bueno, non che explicou, pero ten por aí mel, Claro ten que non tamén me, claro que non me requeixo. explicou nada. Como A ver, vou pues, dicir, venga, que me pues, vai veña, gustar lo dela? dille. Agora, A ver. unha vez que están enchupadas, vou a rebozalas en Sí. ovo e vou a fritilas. Ese Ajá. aceite que está aromatizado tamén, con laranxa e con limón. Con laranxa e limón, moi Despois vou pasalas por azucre con canela. Con canela. E despois vou facer co requeixo, cun pouquiño de nada, un chisco de nata, vou facer unha mousse para poñerlle por riba a torrada. Sí, Pois- sí. E ahora ti dis que tiño que apostar por un. No, no, apostar non tens que apostar. Se hai algunha das dúas que digas ti, pois esta parece que me vai gustar máis que a outra. Eu penso que as dúas teñen que estar moi ben. Non te Ahora, Non te molles, entón, de momento. de momento, non paga a pena. Non. Eu penso que teñen que estar moi ricas as dúas. Que van a estar boas. Oh, no. Se che digo eu que sí, van a estar boas. Home, Claro que sí. Pero despois, cando as probemos e chegamos a probar, pois, a ver. No, a ver, o programa é un concurso no que tens que probar. O sea, que Vale, probar vale, vas ter que bueno. probar en algún momento. Vale. Eso vai ser así. Sí, sí, sí. Voulle pedir a Marcial que se sente na zona de sufridores, despois chamámoste, vale? Moi ben. Un aplauso para Marcial de Pontevedra que está connosco. No voltas co prato da Televisión de Galicia. Ai, señores, señores, coa chegada da Semana Santa, os amantes da repostería estamos de sorte, como a min. Agora son moi populares os ovos de Pascua, pero de toda a vida se cociñaron torradas, chulas, leite frito ou rosquillas. Doces deliciosos que facían máis levadíos os días de vixilia, que non eran poucos, O máis interesante desta repostería é que é moi sinxela.
e ata os máis torpes cociñeiros como a min podemos intentar facer algunha destas lambetadas na casa. Animádevos, xa nos contaredes. Iso sí, hai unha excepción. A rosca de Pasco, roscón, mona ou pan quemao, en calquera das súas versións, non é para novatos. Require tempo na cociña, algo de mancos amasados, varios lévedos, en fin. Para non pasar a Pascua sufrindo, a rosca, mellor pedirlle ao padriño ou á madriña. Desfrutade de compartir os doces destes días e, se vos queredes aventurar, non lle saquedes ollo a estas torradas que facemos hoxe. Tomade boa nota e xa nos contaredes, como sempre, en donde, en @avoltascoprato. Aí é onde van estar todas as receitas, como sempre, en @avoltascoprato. Xulio Mato, Francayotas. como vas? Pois aquí, mira, derretendo... Non me deches os parabéns, Parabéns, por qué? porque non me trabei nada no teste. É que estaba máis pendiente da manteiga hoxe que... A que tens que estar? A cociñar ou felicitarme? Parabéns, mira pa aquí. Así me gusta. Isto xa botou 2 horas arrefriando, vale? Que 2 horas máis rápido. A que sí. Mira, ahora vamos a facer o seguinte. Pan y huevo, A ver, pan y huevo, mira. A ver, pan y huevo, di. Mira, temos aí azúcar moreno, vale? Vámonos a pasar por azúcar moreno. Ti só azúcar moreno, non faz a Eso, mestura de merche. E aí vai. Ah, pero vas botando... Vale, Claro, vale. para que así nos vaya acaramelando nesa manteiga, Ah, vale? vale. Mamaíño, como vai estar Está. isto? Vamos a botar un pouco máis de manteiga. Eso, ti ca manteiga non teñas medo. Non hai medo. Nunca Non se pode ter escatimas. medo, cañetas. Nunca escatimaches en manteiga. No, non se pode escatimar. Que isto, mira. Mira, xa basta. Non digo nada, Se non limpas, non te queixes, non vale? digo nada. Mira, aí se empeza a dourar, ves? Oye, Ah, un por poquinho máis. baixo, claro. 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 Home, eu que sei, Merchi, ti faz a versión así tamén... Ah, no! Eu estou fritindo, Merchi non escatiman aceite, Non, Non escatiman aceite. non é ajarrada co aceite, Merchi. Madre mía. Non é ajarrada co aceite. Que está O barato. aceite pódese utilizar para todas as torrijas que todas as torradas que imos facer, pero Sí, sí. utilizamos o aceite. Limpiamos un pouquiño. Merchi, sabes Xa que está. temos preguntas de concurso, ti máis eu. Veña, dime. Ti crees que se acordará a xente da pregunta? Dos 4 aromáticos que empreguei, da Sí, laranxa, o con limón, que- a vainilla espera. e a canela. Con que infusiona Merchi o leite? Con vainilla, con canela, con laranxa e limón. Vainilla, canela, laranxa e limón. Vainilla, canela, Laranxa e limón. Vainilla, canela, laranxa, limón. 664 48 349, chamade a voltas co prato, 50 euros en xogo, 50 euriños, chamades, decides vainilla, canela, laranxa, Laranxa, limón, limón. elevades 50 euros para a casa. Además, estamos a final de mes. Veñen Sempre genial. prestan, sempre prestan, é así. Entón, ti frites con abundante aceite, Sí. bótalas e simplemente un cachiño e volta, non entendo? Sí. Por un lado, que collan ese pouquiño douradinho, que quedan riquísimas. Como sabes cando Teño- teñen o punto xusto? Nada. Polo douradinho, cando empezan a dourar. Cando empezan a dourar, Sí, por aí mira, abajo. ves, por abaixo ainda non están. Ah, vale. Vale. Isto vai estar riquisísimo. Vale, ia ir xunta a Xulio, pero non pode ir xunta a Xulio porque está facendo ruido. Nada, Porque queda ele é aquí, así. queda aquí. Ele é así. Entón, despois vas engadir tamén o requeixo mel máis la nata, non? Si, nata é un chisquiño de nada. Na máis. Nese requeixo, unhas 4 culleradas de requeixo, un chorriño de nada de nata, batimos un pouco Sí. para darlle un pouco de textura e despois Eso- poñemos aí por riba. É simplemente para poñer por riba. Pero, si eu, que estas torradas doces sempre me gustaron, así, fritas e con azúcar e canela, xa valerían, non? Home, Para comer claro, perfectamente. así simplemente se está boísimo. Vale. Vamos Moi a ben. quitar unha xa. Solo che quero recordar que hoxe teño unha viaxe de 2 horas e media e que me viría moi ben carga calórica para conducir. Veña, listo. Non digo nada máis. Unha pa ti. Unha pa min. Imos a Arteixo. Adrián, que tal? Boa tarde. Hola, ¿qué tal? Como estás? Pues muy bien, aquí vendo. Bueno, así me gusta, é así. Bueno, por 50 euriños, con que infusiona Merche o leite? Con naranja, vainilla, canela Sí? y limón. Moi ben, vale. Dixeches, un aplauso para Adrián, que acaba de levar os 50 euriños do Voltas co Prato deste Benres Santo. Ti eres de comer torradas doces destas ou non? Eu son máis de salao, pero non sei dicir non ao dulce. Bueno, non lle dis que non, non? No, Sabes? no. Vale. Quen crees que vai gañar dos dous? Por min sería Merche, a verdad. Merche Rodal, Moitas minipunto... grazas. Pero Moitas grazas. nunca se sabe. Bueno, minipunto nunca se sabe. En calquera caso, xa sabes que podes vir cando queires por aquí, vale? Ai, cando queirades. Veña, un bico grande, gracias por chamar. A vos. Taloiño. Chao, taloiño.
Creo que Merchi vai facer algo. Espera, non sei o espera, que. no, a ver, sí, ven, Pero ven, amus. É que te vin co soplete aí e dixen, ¡ja! Lume! Pero a ver, Por que que espera queres o pouco. soplete? Primeiro amus, un chorriño de nata, Ah, o vale. requeixo, batemos. Ah, vale. Ah, isto despois para caramelizalas, non? Sí, despois botamos un pouquiño, pero Moi primeiro, ben. ves? Mira, queres que che apague esta? Ah, Creo que está apagado. Está apagado, está apagado. Vale, ves? Simplemente. Simplemente é un pouquinho... Non leva azúcar, vale? Vale. Non lleva fai falta porque despois esa torrada leva azúcar, Vale. esa despois Que che pasa aquí? Vamos co neno. Non vai a ser que o neno... No, eu é para saber chamada só. a atención. É para saber Chamada a só. atención. Queres Mira. ver a miña crema? Veña, vamos ver a súa crema. Quero incidir na cor das miñas torradas. Espera, que vai incidir na cor das súas torradas. A ver, incide, por favor. Mira, que incidencia. Mira, espera. Bueno, Pucha enseñar. moi ben A ver incidido. a ver se se ve. Moi ben incidido. Está se vendo perfectamente. Vale, pues mira, como Vale, vai mira, dorando, mira que incidencia. Acaramelando, Isto é, Bueno. isto é o que se come os domingos no ceo. O domingo de resurrección, O domingo non, de resurrección, foi porque no ceo. comeu unha torrada de Xulio Home, Matos. claro. O sea, sí, Claro, así. mira, e aquí teño a mestura de chocolate branco e nata que tiñamos antes, que se Ajá. hace montando un pouquiño, ves como xa vai espesando. Sí. Mira, están Entón, vendo aí perfectamente as dúas torradas, Xulio? Na Ahora casa están aquí- vendo agora mesmo as dúas. Agora aquí vou botar o Que requeixo, pasa? vale? Moi ben. E agora seguimos montando para ter esa mousse. E aquí estamos con esa mousse de Xulio Mato, a mousse que está facendo Xulio Chocolate Mato. branco e requeixo. Chocolate branco e requeixo. Que este é un Teño que dicir que as torradas doces ulen moi ben, Grazas. Moi, Grazas, moi, moi, moi ben. E non apostabas un peso por elas, Bueno, pero eu de partida sempre sales perdendo Sí, comigo. sempre, Xa sabes, sempre, sí. sempre. De partida sempre vas cara atrás Sí, comigo. Pero bueno, sempre pago eu. ás veces remonta e vai ben na vida, sí, este home. Entende? Bueno, Bueno, tampouco fai falta que me manches o plato. bueno. Vale impartir, repito. Non, pero a gente terá que limpar. Eu. Bueno, Limpo eu, Nunca a te miña vi mesa, a miña mesa sí. nunca te vi Oh, limpar. espera, que se empeza, mira, empezamos a estar no risco de que o caramelo se nos queime, vale? Bueno, pois por eso non tes, Porque dixeches como, ui, empezamos a... Oi. Que? Empezanse a queimar as torradas de Xulio Que non Mato. se queimou nada, pero onde se queimou? Atención, Galicia. Estánse queimando as torradas de Que non se Xulio. queimou nada. Vale. Eu vou ver o soplete de Merchi, que me interesa. A ver. Mira o soplete, dalle aí. El soplete é ben cutre, Merchi, tamén. era o que había. Hai que aproveitar o que temos. Alcánceme los huevos. Vaya canción. Bueno, Hai que Merchi. cargarlle un pouco, Non ten gas, eso. Ten pouquiño. Julio, ver. terás por aí un soplete? Eu soplete non teño. Estos son as cousas do directo, señoras e señores. Se hai algún soplete, pois podemos yo traer a Merchi, porque este soplete parece que... Bueno, temos tempo, non? Sí. Tempo temos, o que non tes é gas. Bueno, mientras tanto, imos co público da Aí Volta vai, Escoprata, aí vai. imos con Marcial de Pontedeume. Veña, imos palo, vamos. Ahora é cando podes aplaudir, pero con ganas, porque estou vindo eu aquí, pois ese aplauso enérxico de xuventude. Hombre, hai que apoiar aos vellos. Ai, mira, claro, eu ia me poñer de xeoñes, pero casi me podo poñer de pé ao teu lado, Porque... É que eres un tipo que impón, Bueno, claro, xa impón, sí. Impós, é Sempre verdad. impuxen, sí. Sempre, de toda a vida. De toda a Sempre vida. che dixeron, impós. Sempre fun franco. Sempre. Bueno, Marcial, estás vendo aí as dúas torradas que son distintas, xa Sí. ten un soplete novo Sí. a nosa Merchi. Despois de ver a elaboración un pouquiño máis, xa vas tirando cara a un lado ou cara a outro ou ainda non? casi vou... Non che vou dicir. Vou esperar a probalas, eu lo siento. Estás moi misterioso, Claro, é que sin probalas, oyes... Non, pero gustoume que dixo, casi vou, parecía que iba a dicir, non che vou dicir. É que é unha incógnita. É incógnita, non? Ti queres manter o segredo de sumario, ata o final. Sí, non, o segredo non. Si non mo dixes é un segredo. Sí, para ti, para mí non. Vale. Pa ti non. Bueno, pois en 2 minutos chamo, te vale, ves probar. Ok. Nesa sí que tens que dicilo. Sí, tranquilo que me... Vale, non me falles, Non, sí, es que es. Vamos a dar un aplauso a Marcial, gracias por estar con nós con 2 minutos chamado. Marcial de Pontedeume. Quen non ten segredos para min é Xulio Mato. No, Que son un aquí. libro aberto. És un libro aberto. Proba a miña mousse, por favor.
Non será como a crema do outro día. No, esta non ten allo. Que gracioso. Pero xa verás como está eso. A ver. Eso é... Juan, compañeiro, creo que se fundeu un foco, Cando a Xulio mirando para Está bo, arriba, debeu fundirse un pouco. Sí que está bo. Ah, Fastídiame dicilo, pero sí que está bo. xa o sabía eu. Sí, sí. Bueno, pois mira, eu vou Está bo. sacar... Cal sacamos esta que está un poquinho máis torrada. A min gustame que este un pouquinho torrada, sinta que me metía contigo. Vamos, Gustame un pelín máis torrada, sí. poñémola aí. Moi E ben, agora vámola Moi ben. cubrir, así nun ladiño. Mira, xa que estamos aquí, entre ti máis eu, repartimos 50 euros. Veña, Veña. dos De teus. que é a mus que fai Xulio para acompañar a súa torrada? De que é? Ti sábelo. Eu sí. De chocolate blanco É requeixo. e requeixo das neves non, galego. Galego. Ah, vale. Este non é das neves. Pois é de chocolate branco e requeixo. De que é a mus que fai Xulio para acompañar? Chocolate blanco, E requeixo. 50 euros en xogo. Non o dixen, pero acabadelo de ver e pido un fortísimo aplauso para este home, para Xulio Mato, que acaba de facer unha pedazo torrada. E agora, que Merche xa puido utilizar o soplete, aínda sigue con el aí, loitando co soplete. E fixen así. Non te chegues a grande, min mírame. tampouco. Non te Fixen chegues a así, min. Non moito tempo, porque O teu non é o do soplete, non, verdad? Por qué? Por qué? Mira. Bueno, sí, ahora parece que sí. Tamén vou pedir un fortísimo aplauso para a nosa querida deusa das sobremesas, Merche Rodal, artista. E xa continuamos o aplauso e pídolle a Marcial que se levante e veña a probar. Veña, Marcial, pa aquí. A ver, vente por aquí. Dime tú. Como estás? Eu, ben, Ponte aí, con ponte aí. ganas de probar. Aí. Sí. Aí. Don Xulio, por aquí, e Marcial de Pontedeume, cando queira, De Nogueirosa. podes probar de Nogueirosa. Nogueirosa. Nogueiros. Nogueirosa. Ai, faltame un mel. Proba aí, e nos repartimos cartiños mentras tanto. Imos a Ourense. Maite, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como Que estás? Que boa sobremesa tedes aí, Verdad, a verdade é que mal non estamos. A ver se me dan un pouquiño a min, que teño un pouco de fame. A ver se portan ben conmigo. Veña, imos alá. De que é a mus que fai Xulio para acompañar? De dous ingredientes buísimos, o chocolate blanco e requeixo. Moi ben, un aplauso para Maite de Ourense. Moi ben. 50 eurillos que van para a cidade das Burgas. Maite, un bico enorme, vale? Gracias por chamar. Gracias a vos por o Hasta logo. programa que facedes. Moitas gracias. Gracias a ti por vernos. Un bico. Hasta loguiño. Bueno, pechamos este Benres Santo, pechamos esta semana con torradas doces. Que pasou? Marcial a pouco máis a como o plató, Non é broma, non é broma. Imos alá. Marcial de Pontedeume, despois de probar esas dúas torradas doces de Benres Santo, está pensativo, Non o tiña tan claro. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Eu penso que é de Xulio. Don Xulio Mato, aí está, batendo a deusa das tortas. Bueno, señoras, señores, nos marchamos, pero cociñen na casa, Pásenlo ben, queden coa actualidade, coa hora galega e o luns. Máis receitas, a voltas co prato. Chao, ata mañá.